xúrovos que os capítulos son super cortos, pero eu enredo máis falando do que vos levaría a ler o capítulo, literal, Ademais, o capítulo 2 é a fantasía dos capítulos, o sea, 5 páginas sobre como se acercan ao puerto, como baixan, como usan a escalerilla, como falan cos mariñeiros, o sea, como falan cos mariñeiros, con un que lles di, tede cuidado, tede cuidado este fin de semana, metendolles medo. Tampouco explica moi ben porque, a ver, é inverno, supostamente non chegan moitos barcos ali, que estou dando moitas voltas á historia do barco, cando non ten nada de chicha eso, e nada, eso, que se baixaron do barco, e a Meg como que colleu o móvil para mirar algo, a ver se tiña cobertura, e a Nini xa se puxo en plan loca, en plan, non chaves de teus pais, e colleu o móvil e requisoulle, o sea, super tóxica, o sea, a Nini é a cousa máis tóxica que hai. Isto, literalmente, isto que estou contando, é o capítulo, non hai máis, non hai máis. Ese é o capítulo. Chegaron, deixáronos ali, dixeronlles, bueno, hasta el lunes, isto é un viernes, creo, un sábado, non sei que é. Dixeronlles, hasta dentro de 2 días non hai barco, vale? Chao. Elas, chao. E iso foi o capítulo.